Fisioterapia e ictus. Os ictus son consecuencia dunha alteración da circulación cerebral que conleva un déficit de oxíxeno e inicia un proceso de morte neuronal. É unha das enfermidades con maior taxa de mortalidade e discapacidade do mundo, sendo a segunda causa de morte en España, a primeira en mulleres. Cada ano, unhas 120.000 persoas sofren un ictus en España, a metade quedan con algunha discapacidade ou falecen. O 90% dos casos poderíanse evitar cunha adecuada prevención dos factores de risco e un estilo de vida saudable. Actuar rapidamente é vital para reducir a gravidade das lesións. Os 4 sinais de alarma son: dor de cabeza brusco, intenso e non habitual, perda de forza ou sensibilidade na metade do corpo, perda total ou parcial da visión ou visión borrosa, e dificultade para falar ou comprender o que te están dicindo. Nestes casos, hai que chamar inmediatamente o 112 para ser trasladado ao hospital. É importante ter en conta o seguinte: o control da obesidade, eliminar o sedentarismo, un bo descanso, unha boa alimentación, eliminar o tabaco, realizar exercicio físico e o diagnóstico precoz da diabete e da hipertensión arterial. As secuelas do ictus poden mellorar cun tratamento neurorehabilitador. A fisioterapia, combinando exercicio terapéutico con outras técnicas, tamén prevé e trata estas complicacións, mantendo ou recuperando a mobilidade, a forza, a coordinación e o equilibrio. Estes tratamentos con apoio farmacolóxico axudarán a evitar que o ictus se repita.